COVID. En canto a incidencia acumulada, estamos en 515 a 14 días. Eran as medidas do 13 de xaneiro. O neto se queda en 60. A Xunta de Galicia invirte outros 10 millóns de euros na ETEA, que se ven a sumar os 7,7 millóns xa investidos e que posibilitará, unha vez investidos, pois xa ter a urbanización interior coas infraestructuras, cos viais, co abastecemento e co saneamento necesario. Nese plan sectorial. O ámbito 1, coloreatro, que é o que atopamos entrando á esquerda, onde está a piscina e o campo de fútbol.